O punto de partida foi unha pregunta espontánea do alumnado de Educación Infantil. Os cornos das vacas sangran? A ela seguironlle outras preguntas e considerouse interesante articular o proxecto en torno ás mesmas. Cada grupo de preguntas relacionouse cun dos eixos temáticos xa deseñados e a partir das mesmas foi como xurdiron todas as actividades que se levaron a cabo ao longo do curso por todo o alumnado das diferentes etapas educativas. As preguntas escribíronse nun cartón que se colocou nun dos corredores do centro e serviu de panel de exposición do proxecto. Ao longo do curso, a cada pregunta, foronse engadindo pegatinas co título das actividades relacionadas, co nome das persoas informantes e co resultado das investigacións do alumnado. Deste xeito, captouse visualmente o diálogo entre cursos, coas familias e cos membros da comunidade. A nivel metodolóxico, o proxecto baséase en 4 grandes principios. A concepción democrática do currículum, a aprendizaxe colaborativa, a investigación autónoma e a integración da comunidade familiar e veciñal como fontes de coñecemento escolar. O conxunto de actividades e proxectos que se levan a cabo ao longo dos 3 plans responden a 3 enfoques metodolóxicos. O enfoque globalizado, a través dos proxectos de investigación sobre a realidade. O enfoque horizontal, a través das dinámicas de traballo colaborativo. E o enfoque práctico, a través da elaboración de documentación, como poden ser decálogos, vídeos, reportaxes, etc. Como exemplo de actividades concretas, centrándonos xa na etapa de educación infantil e implicando a todas as súas áreas de coñecemento, temos as seguintes. No marco do Plan 1, en relación co patrimonio, elaborouse un dicionario onde se recollen os nomes das vacas. En relación ao comportamento ético, deseñouse un decálogo sobre o uso da vara como instrumento para afalarlles as vacas. En relación coa alimentación, desenvolveuse un proxecto sobre a creación de vitaminas para que as vacas dean leite. No marco do Plan 2, sobre o leite, investigouse sobre o proceso de produción do leite como exemplo da configuración dunha secuencia lóxica. E elaborouse un proxecto sobre a creación de etiqueta perfecta, aproveitando para falar da publicidade enganosa. Xunto co alumnado da ESO, analizouse o valor enerxético do leite e dos seus derivados. No marco do Plan 3 sobre o mundo e sociedade, analizáronse diferentes novas de prensa sobre o pastoreo en prado e en granxa, e investigouse sobre os Masai, un pobo do leste de África dedicado principalmente ao pastoreo, a través do cal se puideron buscar similitudes e diferencias co contexto máis inmediato. Todo o conxunto de conmemoracións desenvoltas ao longo dese ano académico a nivel de centro tivo como temática eixo a vaquiña polo que vale. E todo isto non podería terse realizado sen a xenerosa e rica colaboración tanto das familias como da veciñanza como fontes de información. O conxunto de contidos da Educación para a Cidadanía Global traballados ao longo dos 3 plans e perfectamente integrados cos contidos das 3 áreas que establece o currículum da Educación Infantil para a Comunidade Autónoma de Galicia, foron efectivamente avaliados a través dos criterios, procedementos e instrumentos de avaliación que o propio currículum establece.